Este ano a carreira popular vai ter un fin solidario. As recaudacións das inscricións, que son de 2 euros por persoa, irán destinadas á Fachantada, a Asociación de Familiares de Alzheimer e outras demencias de Chantada. Outra novidade destacada tamén é que a maiores do que é a carreira popular, carreiras infantís e a carreira absoluta, este ano vamos a facer unha andaina popular para que teña cabida todo tipo de público e de todas as idades. Igualmente que a carreira, as inscricións van a ser de 2 euros e van a ser tamén para a Fachantada. Por tanto, aproveitando un pouco esta oportunidade que a Canle Ribeira Sacra nos ofrecedes, quero facer un chamamento para que toda a xente, xa sexa correndo ou camiñando, se anime por unha boa causa. Empeza ás 4 da tarde, cas carreiras infantís, ás 5 é a carreira absoluta, ás 5:10 terá saída a andaina popular, tanto a andaina popular como a carreira absoluta van a ter o mesmo recorrido, son 10,7 kilómetros, por camiños, montes, cruzando incluso regatos, etc. Pero, un recorrido moi bonito. Para a xente que a faga correndo ten un pouco de dificultade porque vai a modalidade de trail, pero para a xente que a faga andando, é un recorrido moi fermoso e moi levadeiro, a verdade. Ao finalizar as actividades vai haber, como outros anos, degustación de produtos típicos, unha merenda con degustación de produtos típicos aquí na Plaza do Concello. Comezou, como che digo, como unha ilusión que decíamos, en Carballedo non existe carreira popular e que se estaba poñendo tan de moda, e a partir de aí, sí é certo que non había apenas corredores locales, cos dedos dunha man sobraban para contalos, e a partir de aí, a xente se empezou a animar, empezou a practicar un pouco máis de running, incluso, agora temos corredores locales que acuden a outras carreiras e incluso competicións fora daqui, sí. Dende o primeiro ano, dende a primeira edición, aquí achegouse xente dende todas as provincias, incluso de provincias limítrofes, de León, de Asturias, máis que nada, esa xente que veña ata aquí comezou a situar Carballedo no mapa e a través da carreira intentamos ao longo dos anos tamén ofrecer como premios estancias, ofrecer comidas, é dicir, xente que non veña só o día 4 de maio.